materiais. Nós, neste caso, nos precisar un obxecto de metal. Procedimento 1. Collemos a báscula e o xeito que tal. 2. Anotamos o peso do obxeto anterior, que neste caso é 139 gramos. E agora o número que vos den a báscula é a masa dese obxeto. Botamos a conclusión que a masa é a cantidade de materia que ten un obxeto. Nos despedimos cun saúdo ata o próximo vídeo. E recordade, a maior audiencia é a paciencia. A todas, benvidos a un novo vídeo no que explicaremos a propiedade da materia chamada volume. Que é o volume? É a cantidade de espazo que ocupa o obxecto. Os materiais que precisamos para realizar este experimento son os seguintes: un vaso de disputados auga e unha bola de plastilina. Para que comprendades mellor como se mide o volume, preparamos un experimento que consiste no seguinte. Primeiro, enchemos un vaso de auga de precipitados pola metade. Neste caso son 500 mililitros. Despois, metemos unha pelota de plastilina e apuntamos a súa medida final. Despois, en último lugar, restamos a medida final 520 mililitros, a medida inicial 500 mililitros. Como podedes observar, o volume é un espazo que ocupa un obxecto, que podemos medilo en litros, centilitros e mililitros. Esperamos Que guste deste vídeo e que vos axudar a comprender mellor como se mide o volume. Hola, científicos e científicas! Hoxe vamos a facer un experimento en planta de densidade. A densidade é unha propiedade específica da materia que relaciona a masa dun obxecto co volumen que ocupa. Para averiguar a densidade dun obxeto, o primeiro que temos que saber é a súa masa e logo o seu volume. Para averiguar a masa necesitamos os seguintes materiais: unha báscula e un obxeto para pesar. Este obxeto pesa 138 gramos. Para averiguar o volume necesitamos un vaso de precipitados e un obxeto para averiguar o volume. Entón, anotamos a medida inicial entón, a min dame 530. A medida final e a inicial 520. Entón, agora temos que restarlle a inicial a final e a min dame 10. Agora, xa temos a masa e o volume, xa podemos saber a densidade. A masa que vai é 138 gramos, o volume 10. Densidade igual a masa partida entre o volume. Densidade igual 137 gramos partido entre 10 centilitros igual a 13,7 centímetros cúbicos. Adiós, científicos e científicas. Hola, chicos. Hoxe os imos ensinar que é flotabilidade. Imos alá. A flotabilidade é a capacidade que ten un líquido para soster un obxecto. Para facer o experimento necesitamos estes materiais: auga, 3 vasos de precipitados, un ovo, sal e unha culler. No vaso 1
botade agua. Nós xa temos aquí a auga. Vamos botar un ovo no vaso que non ten. Xa vedes que non flota porque ten máis densidade. No vaso 2 botades auga. Nós xa temos a auga preparada. Agora botades 3 culleradas de sal aproximadamente. E removedes. Botades o ovo. E como vedes, flota, porque ten menor densidade. Agora, colledes o vaso terceiro. Non xa temos a primeira, pero vos tedes que echar un pouco de o vaso primeiro e do segundo. Agora botades o. Xa vedes que se pon de pé porque agora a auga ten máis densidade.